intentamos xestionar isto pois de forma grupal, non? Eu non entendo o fútbol de outra maneira que non sexa en equipo, nos bons momentos e nos non tan bons momentos ou malos como son estos, non? Eu en este sentido non me vou a esconder nunca, nin vou a intentar poñer paños quentes a algo que, bueno, que estamos vendo que non está funcionando e que non está rendindo como esperábamos. O que temos que facer é cambiálo, e por iso falaba de autocrítica, non? A autocrítica é de moitas maneiras, desde o punto de vista do adestrador é autocrítica propia e saber tamén que cousas podes cambiar para intentar influir no rendimento do equipo. Creo que esa é a función que me toca a min, aparte de, bueno, de motivar, de correxir e de alentar a un equipo que por momentos pois, pode estar sufrindo, que está seguro que está sufrindo, porque tamén é certo que non ten nada que ver ser autocrítico con reconocer que non estamos tan mal, pero que non somos capaces de ganar, non? E que moitas veces, incluso como outro día, fixemos 45 primeiros minutos moi bons, pero non nos chegou para puntuar, para nada. Creo que ojalá puderamos atacar despois do 1-1 e ter opcións de gañar, pero creo que desde o empate non soupemos competir, non estivemos a bo nivel, en ningún momento foi por querer ganar. Ojalá puderamos intentar ganar, pero creo que en ese momento estábamos sufrindo máis que facendo sufrir, non? É certo que pois, un momento que co cambio de sistema creo que se igualou un poquinho o partido, pero nunca foi por ir a un ataque descontrolado porque non tuvemos esa opción. O equipo fai moitas cousas ben, pero os erros que está tendo a nivel defensivos son moi graves, non? A nivel defensivo non é só os defensas, nin é de todo o equipo, non? A veces non é como culmina a xogada, senón todo o proceso da xogada, pois porque pode haber erros moito antes de chegar, digamos, a esa última línea, non? Pero eses erros nos están condenando porque non son moitos, pero os que son graves, e os rivais, pois, por suposto, os aproveitan, non? Entón, eu creo que nos falta en esos momentos ser un pouco máis contundentes, ler ben a situación que temos diante e saber modificar tamén sobre o terreo, non? O que está vivindo o equipo. É certo que fai moitas cousas ben, que xenera xogo, que fai goles, pero bueno, que temos que mellorar esa competitividade, estou convencidísimo, ao 100%. Bueno, a ver, eu sempre digo o mesmo, non? Os resultados negativos non axudan a medrar, digamos, de forma cómoda, non? Pero ti tes que, en este caso, saber xestionalo, e intento xestionalo para reforzar aquilo que facemos ben, non ser excesivamente duro nin crítico, porque creo que o equipo compite, que o equipo intenta, pero hai aspectos que temos que mellorar, non? Entón, bueno, eu creo que hai que reforzar moitas cousas, incidir e correxir en moitas outras, non baixar os brazos. É un inicio duro que nadie esconde, eu tampouco, pero eu creo que temos tempo para cambiálos e é desde xa, non? Eu creo que cada partido que temos ahora por diante é unha oportunidade de cambiar isto que estamos vivindo. Eu sempre digo o mesmo, digo porque eu penso, o equipo, bueno, pois o primeiro día, o lunes, o tal chega tocado, como é lóxico, se comentas, se falas, intenta levantar tamén o ánimo da xente, pero despois o traballo da semana é francamente bo, non? De moito ritmo, de moita implicación, todo o mundo metido ao 100%. Eu estou convencidísimo, bueno, pois da propia convicción dos futbolistas de cambiar isto. Os primeiros que o sufren seguramente sean eles. Non me cabe ninguna duda de que están, bueno, ao 100% implicados para darlle a volta a esta situación, e confío en darlle seguro. Sí, teño esa sensación porque levo tempo no fútbol e sei que moitas veces hai situacións, estados anímicos que axudan a rendir millor sin traballar nin tanto nin tan ben, non? Pero a veces no fútbol, por eso é a veces así tan misterioso, por moito que traballes, por moito que incides en moitos aspectos, hai momentos en que hai outros condicionantes, non? Que te levan a non conseguir resultados. Eu creo que en ese caso o que tens que facer é estar seguro de que faz, incidir no que faz, ir a morte cos teus, intentar cambiar isto. Non tes outra película, non vale chorar, non vale poñer excusas, vale traballar e cambiarlo, non hai outro camiño. Está claro que a todos nos gustaría estar en outra situación e vir máis felices a adestrar, pero ao final isto é fútbol, temos que
saber aislarnos tamén deste momento, é dicir, nos influye, por suposto, pero saber xestionalo creo que é a palabra clave, xestionar eso, seguir traballando e buscar cambialo. Creo que non hai que volverse moi tolo nin complicarse moito máis con estas cousas, non ser moi claros, moi autocríticos, sempre digo esa palabra porque me gusta, non me gustan os paños quentes nin as excusas, a partir de aí, mentalidade para cambiar a mentalidade ganadora e de cambialo xa, co partido que tes diante. Ese sería un erro, pensarnos de arriba de toda a clasificación. Non temos que pensar en ganar o domingo o Burgos, sumar 3 puntos máis, que non sei se nos sacan desa zona onde estamos ahora de descenso, pasiño a pasiño. Aquí, se queres dar unha zancada demasiado grande, probablemente a hostia sea máis grande, así que eu creo que hai que ir paso a paso. O primeiro paso é volver a gañar fora, gañar un equipo que ten os mesmos puntos que a ti, e a partir de aí pensar no seguinte partido. Bueno, a ver, eu creo que é un sistema que lle vai ao equipo ben en certos momentos, non? Pero tamén é certo que temos un equipo diseñado, unha plantilla diseñada con moi bons extremos, non? No dibuixo de 3 centrales, 2 carriles, podes escoller aos carriles en vez de ser defensas que sexan extremos, o temos feito a tempada pasada. O que pasa é que o perfil dos extremos deste ano non nos vexo tanto para xogar de carril, e me parece que, bueno, prescindir dos extremos que temos en esta plantilla, Garrido, Ander, Boedo, e incluso Adri, Pedrosa, que poden facer aí, creo que é un luxo, non? Entón é unha alternativa que podemos manexar de inicio, e que algún día podes manexar de inicio, pero que nos supón deixar fora futbolistas desequilibrantes que penso que nos teñen que dar moito a nivel ofensivo, non? Ou que nos dan moito a nivel ofensivo. Entón está por un lado o que nos dá, pero tamén o que nos quita, como todos os sistemas. O Burgos está claro que ahora ten unha dinámica positiva, que leva 2 semanas consecutivas gañando, bueno, que ten un novo adestrador que cambiou bastantes cousas do que o equipo facía antes, un equipo novo que está xogando moi ben o fútbol e que foi capaz de gañar en Coruxo, que non é tarea sinxela, así que un equipo que está ao alza e que, bueno, temos que ir ali cas nosas armas a traer os 3 puntos. Un bloque que ten ahora moi claro a que xoga, que é un equipo moi combinativo, con futbolistas desequilibrantes por fora, con bons medios centros, con un bo delteiro moi forte como Óscar. Eu creo que un equipo de talento, que sabe ben o que quere facer e que está encontrando o camiño tamén con resultados. Todo isto moitas veces hai que desdramatizar, non? É dicir, nós estamos nunha categoría que buscaba o club desde fai moitísimos anos, o ano pasado a vivimos disfrutando moitísimo dela e agora vivimos dunha forma un pouco máis fea, pero a estamos vivindo, non? Dentro dese proceso de estar vivindo esta categoría, creo que hai que disfrutar de un novo rival ao que nunca nos enfrontamos, un filial de un equipo histórico no fútbol español como o Burgos. Creo que tamén hai que disfrutar de eso e despois competir, non? Ao final non podes estar facéndote harakiri todo o viaxe, nin estar chorando polas esquinas, non? Eu creo que hai que afrontar a situación que temos, disfrutala tamén, porque o fútbol tamén creo que ten esa parte de disfrute, que ahora mismo a nos está tocando menos, competir, non hai outro camiño. Eu creo que nós, se todos coincidimos en que o equipo ten bons números a nivel ofensivo, de que xera moitas ocasións, de que é capaz moitas veces de superar os rivales por xogo, bueno, creo que esa parte hai que mellorala, non cambiala. Si é certo que hai outra parte no fútbol, nos aspectos do xogo a nivel táctico, como pode ser as transicións ofensiva-defensiva e a fase defensiva, que a temos que mellorar, eso está clarísimo. Así que vamos a incidir en cambiar o que facemos mal, pero a poder ser o que facemos ben, vamos a seguir facendo ben o mellor. Solo temos que ter o foco, mirando, enfocando a Burgos, a ganar en Burgos, a sentirnos mellor como equipo, traer os 3 puntos. A partir de aí volveremos a ter outra oportunidade de seguir mellorando, e así é como hai que ver a competición. Non podemos poñernos nin moi tráxicos, nin pensar a moi longo plazo, nin quedan moitísimas jornadas, moitísimos puntos. Somos capaces, estou convencido, de ganar moitos partidos seguidos, pero hai que facelo, non vale decilo, hai que facelo, e a primeira oportunidade é o partido de Burgos.